Bueno, moi bo día. Hoxe estamos aquí en Lalín, que é un dos concellos gobernados polo Partido Popular e que amosa como se fan políticas reais para a xente do rural e no rural. Estamos acompañados de Avelino Souto, que é o noso coordinador de rural. Estamos na súa explotación e, unha vez máis, o Partido Popular demostra ser o partido rural, o partido que máis defende o rural e que mira polos gandeiros e as súas necesidades. Esta semana vímolo tamén en Europa, nunha votación importante, con esa presión do Partido Popular Europeo, donde votamos que sí ao campo, votamos que sí a continuar con este sector gandeiro punteiro que temos en Galicia. En relación ao acordo Mercosur, fixemos unha presión importante para que se incluísen as cláusulas de salvagarda e nos votamos que sí a esas cláusulas de salvagarda. Nos votamos que sí a que todos esos produtos que van vir de fora cumplan cas mesmas garantías e cas mesmas exixencias que se lle pon na Unión Europea aos nosos gandeiros. E seguiremos pelexando porque ese acordo comercial non perxudique ao campo nin se faga de espaldas aos nosos gandeiros. E tamén imos seguir apoiando o sector gandeiro e pelexando por esa PAC xusta que merece o noso campo. Que vimos noutros partidos? Pois todo o contrario. Vimos a un bloque nacionalista galego que demostrou unha vez máis a súa hipocresía. A súa hipocresía votando en contra e traicionando a Galicia. O Bloque Nacionalista Galego que sigue apoiando e defendendo o lobo, o Bloque Nacionalista Galego que sigue impedindo e votando en contra da flexibilización da PAC, é un Bloque Nacionalista Galego que non apoiou estas medidas de salvagarda para os nosos gandeiros co acordo de Mercosur. Nos seguiremos insistindo e seguiremos apoiando o noso rural, os nosos gandeiros e poden confiar no Partido Popular de Galicia, que seguirá presionando para que os acordos de Europa non perxudiquen o gando, non perxudiquen os nosos gandeiros e favorezcan as políticas que estamos implantando en Galicia e que sempre son para a mellora no rural, para que se instalen explotacións no rural, para que sexan rendibles, para que sexan productivas e para que o rural a xente poda vivir no rural, pero tamén poda vivir do rural, que iso é o máis importante.